Os cines, había distintos cines. A min parecíanme todos fantásticos, menos o Cine Victoria, pero curiosamente era o que eu máis quería, non? Porque era certo perto onde eu estuve vivindo 12 anos, non? Entonces, para min, o Cine Paz e o Cine Victoria eran a miña ventana á creatividade, ao mundo, á fantasía, non? Pois estaba o Gran Teatro, donde había todo tipo de espectáculos, non solamente cine, había teatro, había variedades, cantantes que chegaban. Logo estaba o Central Cinema, o Cursal, eran todos cines para a súa época que estaban moi ben. E tiñan, eu entendo que unha programación bastante axeitada para ser unha cidade pequena como era iso. Eu, claro, os recordos que teño son da sesión infantil do Cine Paz dos domingos, non? Que costaba 7 pesetas. E que íbamos todos os pequenos de por ali, non? E que veíamos películas estupendas que a veces vexo que as repoñen na televisión e que me recordan, máis que a película en sí, pois recórdame aquel ambiente, no? De que xuntarnos os rapaces e as nenas e os nenos dali, que íbamos todos ao cine con un jolgorio evidente, logo comentábamos, chegábamos ao colexio o día seguinte os 2 días e cada un comentaba a película que vira e contaba. E eu sempre descubrín que en aquelo de contar as películas había a necesidade de construir un relato, non? E creo que moitos dos amigos e amigas que eu tuve despois tiveron todos unha vena artística, algo literaria, e eu a veces, pola miña conta, penso que tiña moito que ver con esa afición a contar as películas, non? E vivíamos, había xente que tiña unha capacidade, sendo nenos a mellor de 10 anos ou así, de contar unha película como se a estuveras vivindo, non?